son María Bobillo e traballo na Axencia para a Modernización Tecnolóxica da Xunta de Galicia. A miña experiencia co portugués iniciouse hai máis de 13 anos no Centro de Emprendemento adscrito á Universidade de Lisboa, no cal tive a oportunidade de traballar, vivir e compartir experiencias cos meus compañeiros na súa totalidade portugueses. Consecuencias. Venga, consecuencias. A miña experiencia en Lisboa tivo dúas consecuencias fundamentais. Unha primeira máis sentimental e outra máis práctica relacionada co meu traballo. Espera, que non fago isto moi habitualmente. A miña experiencia en Lisboa permitiume aplicar o portugués en traballos que desempeñei posteriormente, como por exemplo o traballo de coordinación dunha rede de universidades de América Latina, España e Portugal. Esta experiencia profesional permitiume estreitar lazos con moita xente en Lisboa que fai que os visite con moitísima frecuencia e que manteña o contacto con eles 10 anos despois. Veña, que te estás aprendendo de memoria, de países lusófonos. No, fatal. O feito de vivir noutros países e aprender outras linguas apórtanos en moitas ocasións un sentimento de independencia e liberdade. O feito de... Espera, podemos empezar. E que fai tamén que visite o país. O portugués foi un elemento de gran valor na miña vida profesional porque, no fondo, as linguas son a porta de entrada ás culturas. Ai, espera, podes cortar?